Está Irene, que hoxe visita Radio Culleredo, e nós que estamos contentísimos porque poder vela e escoitala sobre todo nesta mañá da terraza. Que tal, Irene? Moi bons días. Moi bo día. Que tal? Isto é Tiempo. Tiempo. O novo videoclip que acabas de lanzar, como vai? Un videoclip, a canción, lanzouse o día 26 de xullo, que era o día dos avós. O videoclip sae este domingo 21. Entón, pois hoxe serán bastantes spoilers, supoño. Entón, toda a xente que este escoitando... Un pouquinho hai que facer sí. pero sin revelar todo, non? Pero hai que disparar un pouco a curiosidade tamén, non? Sí, entón, un pouco eso, contar igual como foi pois o tema de en que me basei, que imaxes viñan á cabeza ou algo, e intentei plasmar todo iso no videoclip. Estamos, ahora, mentres vostedes o escoitan, que, na edición en YouTube non a escoitar, pero aquí en directo sí, despois o van a poder escoitar a canción íntegra. Estou vendo bailar a Irene. Sí. Artista total, integral, non? Hai que tocar un pouco todo. Eu, a nivel de baile, pois, dende pequena gustoume bailar, bailar o hula hoop xa empezaron aí cousiñas. E aí se empeza todo, non? Sí, aí empezou todo. Pero despois, sí que o típico, tes os jazz dance en casa, entón dalo todo aí nas coreografías, pero logo dábame moita vergoña o tema de bailar en público, entón apunteime a clases de baile coa condición de non actuar. Spoiler, ao final actuei. Porque, gústame moito, e levo indo a clases desde fai bastante, desde adolescente, pois a día de hoxe sigo indo a clases, entón, era un pouco, ser tamén partícipe no videoclip, porque inicialmente non ia participar eu. Ia ser con unha bailarina e eso. Pero unha cousa levou a outra, non? Sí, pero dixen eu, igual ten sentido tamén que participe eu no videoclip e que encarne, digamos, esa figura dende a que escribo a canción, que ao final é a figura de Neta. Contanos un poquinho, a ver, cando xentes a necesidade de sacar o tema ou de escribilo, non? Porque aí empeza todo. Sí, de feito o tema, a ver se me organizo mentalmente, dentro do disco que vou lanzar, que xa ten nome, vaise chamar Vínculos. Chámase Vínculos porque cada canción está dedicada a unha relación personal. Entón, de momento xa tiña lanzadas a relación cun mesmo, a relación coa miña parella, a relación nai filla, que saiu en maio esa canción, e a seguinte non contaba con que fora o lanzamento, pero, por circunstancias precisamente familiares, sentía a necesidade de xa falar tamén da relación cos meus avós. Entón, ao principio ia ser unha canción coa lupera, que foi o mesmo instrumento que utilicei para facer a de Canción Guai, a que son solamente instrumentos, e naceu desa maneira. E quedou aí o boceto. Desto que fas algo, gravas nota de voz e diste, xa o mirarei. Pois quedou aí, basicamente. Entón un día, como tiña aí o run na cabeza de facer esta canción, un día estaba na casa así co ukelele, facendo acordes basiquísimos, porque tampouco toco... É dicir, eu toco clarinete, non o ukelele, entón, facendo o que eu avente podía, empecé a facer, iso, tipo un vals. E saíume a melodía, a tarareei, e naceu sen letra a canción. O sea, a estructura que se escoita a día de hoxe, é basicamente a que se me ocurriu ese día. Entón, como que logo a escoitala, graveina porque me pareceu guai, bonita, a escoitala, empecé a conectar con sentimentos que me levaban a relación con meus avós. Entón decidín facer, a partir desa melodía, a letra para os dos meus avós. E basicamente a letra foi nun momento no que eu dicía necesito pasar tempo cos meus avós, necesito reflexar a importancia que ten para mí neste momento invertir tempo con eles. Eses vencellos, eses vínculos dos que falas no título do disco, como se chamará o CD, sí, non? Sí, e nada, basicamente doulle tanta importancia ao tempo porque, iso, cada vez vai pasando o tempo
Por exemplo, cos meus avós por parte de nai xogábamos antes a brisca, xogábamos os 4 coas señas e todo isto e tal. Pois agora xa non podemos facer iso tanto porque pois por circunstancias da vida pois aparecen cousas, neste caso pois tipos de demencia, entón pois xa non se pode facer o mesmo. Tamén o corpo xa non é o mesmo, xa molesta estar en determinadas posturas moito tempo, entón xa non podemos facer tantas cousas como antes. Entón, calquer momento que se poida pasar con eles, pois é un regalo e quería simplemente reflexalo e manifestar o como sinto eu a necesidade de depois de pasar o tempo con eles desa maneira. De feito, decías, o disco se vai chamar así Vínculos por eso, ¿no? É dicir, vas a buscar un poquinho todo eses lazos coas persoas máis importantes da vida, ¿no? Sí, totalmente. Entón, bueno, pois os avós, a relación netos, avós, que son os que consinten todo tamén, de pequenos son os que dan as chuches, os que che levan a cousas que os teus pais igual non poden, entón están tamén sempre aí. E unha vez se fan maiores, ti fas a túa vida como adulto, pero non podes tampouco olvidar que eles agora mesmo non poden igual facer todo o que querían, están en casa moito tempo, entón, pois, bueno, invertir tempo con eles na medida do posible, pois claro, pois é importante. Iso é a sensibilidade que ten un artista, un creador, neste caso unha creadora como Irene, é dicir, fixarse neses temas da vida que ao resto dos mortais nos pasan desapercibidos porque nos deixamos máis levar, arrastrar, non? E o artista, neste caso, ti tes a capacidade de captar a importancia de eso e saberlo plasmar. Isto canto leva, decías, neste caso, esta canción xurdiu un pouco, bueno, de maneira natural, pero haberá outras que non sei se o proceso creador xurde de outro xeito totalmente diferente, ou mellor máis deliberadas. Teño que ou quero falar sobre tal e logo andas buscando, esta xurdiu así, non? Pois xurdiu de maneira natural. Así. Vou responder de forma moi galega, depende da canción. pero sí, depende da canción, o sea, xa te digo, eu tiña outros planes para o verán, para gravar outras cousas e tal, pero xurdiu esta. O sea, a nivel emocional, anímico, pois esta saíume moitísimo máis rápido que outras coas que estou igual indo detrás de, vale, pois isto non me sabe, a ver, doulle voltas. Entón, sí que é certo que con este disco estoume deixando levar bastante, porque como son cancións nas que estou implicada 100%, porque falo de relacións nas que eu formo parte, pois sí que cheguei á conclusión de que sairán cando teñan que salir e o disco que saia cando tenga que sair, pero que sexa algo fiel ao que estou pensando, sentindo, non dicir, vale, pois teño 3 horas hoxe para compoñer, vou compoñer a letra e vou compoñer a primeira estrofa. Non, porque sí, sairá algo con sentido melódico, de letra ou o que sexa, pero non vai ser algo que realmente sinta. Entón, pois estou deixando bastante... É dicir, que a creación artística, neste caso musical, precisa de autenticidade, é dicir, de algo que saia de dentro, non algo deliberado, si madurado, pero ten que madurar o corazón, non o cerebro, non? Sí, de feito, eso, o sea, está sendo como unha terapia constante. O facer este disco porque... Te está a levar máis tempo, me decías, no, outro día, intercambiábamos whatsapps, dice que me está levando máis tempo do que esperaba para sacarlo. Porque en principio, cando viñera o ano pasado, que foi cando lancei o primeiro tema, dixen moi optimista. En maio de 2025 estará. Spoiler, non. E aquí en Radio Colleredo dice, a ver, Irene, que lle pasaría a Irene? Sí, pois estaba facendo cancións a meu ritmo, porque ao final en maio saí outra canción, pero aínda me quedan por sair. Entón, sí que igual gustaríame este 2025 a ver se consigo sacalo, pero caso bueno. non poñemos data, non? Decías, a idea xa, o concepto do disco tes varios temas, imagino, pero máis ou menos que idea tes de sacar unha cantidade determinada ou está casi preparada a cousa? Como ves? Te digo, non me digas nada, vai sair así, non, pero que decir, por onde ves que va a cousa? Vale, pois a cousa
falando así do presente, do que teño agora en mente, quedaríame por facer 1, 2, 3, 4. Está contando, para que saiban vostedes, está contando cos dedos da man, pensando, mirando, entornando mirada así para arriba, como de tan, pues nada, este, el outro. Sí, eu creo que quedábanme 4 por rematar. E xa che digo, o sea, vai indo así a cousa, porque un deles xa o tiña rematado en maio, pero non me convencía, entón por están algúns temas feitos, pero estou dándolle voltas porque se non me convencen, é o que che digo, non... Non ten sentido, porque entón, tampouco claro, transmitiría o que queres transmitir. No, eu escoitaría, diría eu, no. Entón, pois, neste momento sí que teño un que xa podería gravalo, de feita a idea xa é gravalo dentro de pouco, e simplemente despois os 3 restantes os gravaría e xa irían xuntos co disco. Cantos non van vou máis ou facer menos lanzamentos. ao final, cantos son? O disco van ser 9 cancións. 9 cancións. 9 cancións que falan de o que neste caso a artista Irene leva dentro no corazón, no? Por que Irene decide un día sacar todo eso que leva dentro e comunicarlo un de fora? Pois necesitas eso? Sí, o sea, realmente sí, eu notei un pouco esa necesidade polo feedback que recibín precisamente coa primeira canción, ca de Vuela Alto, que é a que fala dun mesmo. Eu nese momento non tiña idea de facer o disco, falando de todas as relacións e tal. De feito, xurdiu a raíz da relación coa miña parella, que cando fixen esa canción dixen eu, jolín, pois igual tamén falar do resto de relacións estaría interesante e diso, pois crear o hilo conductor para todo. E xurdiu a través de Vuela Alto porque ao lanzala, pois houve moita xente que me dixo, jolín, pois síntome moi identificada, que é necesario pois darse ese espazo a un mesmo e perdonarse a un mesmo por igual non prestarse tanta atención en algúns ocasións e deixarse máis de lado para antepoñer aos demais. Entón recibir todas esas mensaxes de feedback, dixen, jolín, pois Parece realmente que chega. comunico, non? Sí, chega e comunica a miña música e coa canción da miña nai tamén foi o mesmo. Porque a miña pregunta sempre, cando falo con calquer tipo de persoa que crea, me gusta preguntar un pouco esa perspectiva, é dicir, ti creas porque te apetece, porque necesitas crear, porque te apetece sacalo de dentro, simplemente plasmalo e disfrutalo ti, ou se crea porque hai que conectar con alguén. Que pesa máis a hora de que unha artista, neste caso ti, saques o teu traballo, ese espirse, non? Desvestirse diante dos demais e sacar esa parte íntima que ao final toda a creación artística leva un pouco de intimidade de nós. Sí. Pesa máis porque eu teño que contar a alguén e dependo de a conexión con esa persoa, ou porque simplemente o teño que sacar fora e non me importa que o escoiten e que lles pareza ben, que lles pareza mal. Eu aquí creo que vou un pouco 50-50. É dicir, hai cancións... Moi galega. Sí, é o que hai. Pero é que hai cancións que sí que fixen moi explícitas, por exemplo, a da miña parella, pois falo de cousas que comparto con ele, igual hai moita xente que non. Pero logo sí que hai outras que falei ao final de cousas bastante universales. Coa da miña nai, por exemplo, eran frases como pois ir xuntas ao colexio, cantar villancicos en Navidade, cousas que podía compartir máis xente, pero que realmente tamén formaban parte das miñas vivencias. Entón, sí que o fago desde unha perspectiva, digamos, egoísta ou máis individual, pero tendo tamén presente que chegue a xente, que a xente poida escoitala, que se sinta tamén identificada a escoitar as cancións, porque ao final, pois, eu tamén pola forma de consumir a música que teño eu, que eu, por exemplo, pois necesito igual escoitar en algún momento algunha canción que me evoque algo, pois hai unha persoa que escribiu unha canción para ese momento, para mí en concreto. Entón, pois, que tamén a música que fago sirva para algunhas persoas para iso. Entón, esta perciboa, pois iso, como unha despedida en vida, digamos, por dedicala aos meus avós, que aínda podo disfrutar deles. Entón. Irene, para que non a coñeza, bueno, pois é unha artista moi nova que, neste caso, leva toda a súa vida vencellada á música, de algún xeito. Cando empezas? É moi pequeniña, non? Sí. Bueno, de feito... Está calculando tamén agora outra vez, Sí, está mirando para arriba. Está pensando, mira para arriba e di,
Canto tempo levo con isto? A nivel de dedicarlle tempo e iso, pois dende que empecé no conservatorio, que tampouco sei a idade xusta, porque como tamén fixen baloncesto, non sei, mezclo un pouco. Onde empezaches? Aquí en Culleredo, no conservatorio, sí. Sí, empezaras no de Culleredo, sí. Non? Sí, é verdade, sí. Pero bueno, rondando máis ou menos entre os, eu creo que con 11. E eses anos un vai ao conservatorio porque lle gusta a música, pero un xa pensa, oye, pois a mí isto da música que me atrae, me gusta cantar, me gusta tocar, ou a esa idade non o temos claro. Non, eu non o tiña nada claro. O sea, sí que sabía que, bueno, eu empecé co clarinete, que foi logo tamén o que estudei, o sea, ao final encarrilei pola música, pero eu cando empecé non o tiña nada claro. Sí que resultábame fácil, porque ao final é algo que sempre me gustou. Na miña casa, por exemplo, non fai moito, aínda falamos de grabacións que tiñamos no ordenador, que cantábamos miña irmá máis eu, que eu aínda nin sabía falar a canción de Shin-Chan. Entón, e a de Digimon, que eu non sabía falar, estaba cantando a miña irmá, eu por detrás. Dos coros? Sí, facendo os coros como vamente podía, pero sempre, na miña casa sempre houve moita música, entón, de feito, toco o clarinete, porque a miña irmá empezou co clarinete, que é maior que a min. Entón, o momento realmente de decidir dedicarme a iso foi cando tiña que tomar unha decisión no bachiller, que eu, de feito, escollín tecnológicas, porque tamén gustame moito o ordenador, os videoxogos e todo isto, entón, pois, dixen, bueno, pois, e a tecnoloxía hoxe en día aplicada á música tamén lle dá moitas posibilidades, non? Sí, entón, bueno, a tecnoloxía tamén sempre me gustou moito. Entón, nese momento dixen eu, estaba mirando as carreiras que había e dixen eu, que non me gusta ninguna. Entón, aínda estaba no conservatorio e dixen eu, vale, pois, realmente encántame tocar música, non me resulta tampouco moi complicado, entón, dixen eu, jolín, vou disfrutar moitísimo facendo isto. Entón xa foi totalmente inmersiva. Digamos que fixeches carreira musical. Sí. Se pode vivir da carreira musical, non digo só de cantar, neste caso que o gallá, non? E que estamos convencidos de que sí, que sí, o vas conseguir. Pero se pode vivir, é dicir, da música, ensinando música ou buscando, e digo en España, sí, ou indo pola carreira musical de conservatorio ou non? Boa pregunta. Home, claro, aquí facemos todas boas. Aquí son preguntas de examen sempre, xa sabes. Eso que cando viñeches xa o sabías. Sí, es que de feito creo que xa dixen esta frase na anterior vez de boa pregunta, porque ao final iso, pois, hai que pensar. Entón, estou pensando outra vez. A nivel do que se estuda, por exemplo, que espero non liarme moito, pero bueno, a nivel do que eu estudei, por exemplo, de interpretación, que basicamente pois tocar en orquesta ou que sexa facer probas e tal, sí que igual está un pouco máis limitado polo tema de que tampouco hai tantísimas orquestas en España, tampouco... E as que hai, fíxate, os problemas que ten a Sinfónica de Galicia. Os problemas que teñen tamén, entón é moi complicado dicir, vale, pois acabo de estudar a carreira, en 2 anos, 3, xa estou tocando nunha orquesta, xa teño traballo. É un pouco complicado. A nivel docencia, sí que é certo que eu creo que hai bastantes clases de música non sentido de dicir, pois hai bastantes escolas, hai bastantes sitios nos que podes dar clases. Laboral, sí. Non? E ao final, jolín, eu creo que a música é algo que prácticamente a todo mundo lle gusta. A satisfacción que dá poder tocar un instrumento é moi boa. A nivel de educación infantil, pois para os nenos é super bo estudar música, tocar un instrumento, xa non estudar, o sea, xa fora diso. Simplemente practicar un instrumento, pois é algo moi beneficioso en moitos sentidos, enriquece moitísimo a nivel emocional tamén. Entón, a nivel de dar clase, eu creo que non está tan mal a cousa en xeral, non digo para comprar un piso, porque eso hoxe en día creo que está imposible. Pero eso estudiando enxeñería sí, aeroespacial, ¿no? Claro, deixando ese tema aparte, fora diso, pois, bueno, creo que sí, que na educación sí que hai posibilidades. Irene, agora presentando este Vínculos, cando saia, que vais a ver
non vamos a meterlle unhas datas, sino pues, con este ritmo natural, no, que queres imprimirlle. Te van aparecendo outras cousas para incluir en traballos posteriores, porque imagino que o proceso creativo é como, bueno, teño falado con algún escritora que me decía, eu vou apuntando, e claro, ao final me quedan un montón de cousas que o mellor non desenvolvo agora, sino as que desenvolvo máis adiante quedan en barbecho e van tomando forma. Neste caso, a ti como te sucede isto? Que como te vas, tes así apuntes para traballos posteriores, non? Bueno, estou asintindo coa cabeza, que a xente non o ve. Sí, pero... efectivamente. Hai que describir, Sí, hai que describir. Radio para cejos. A próxima vez traigo unha cámara e poño... Facemos un podcast. As expresións. Pois, de feitos, sí. Vou abrir dous fíos. Por un lado, cancións que se me ocurren así de, por exemplo, pois un estribillo, unha melodía con unha letra, nun momento concreto, pois, nota de voz. E poñolle un título nese momento que logo Dios dirá, se me acordo de que trataba, pero bueno. Te iba a decir, non tens medo de apuntar ou como eu que facía, que ponía un chiste que me gustaba, lle ponía un título e logo veía o título e decía, de que iba este chiste? Non me acordo. Claro, pero bueno, a min gustame tamén o chiste de dicir, a ver a Irene do futuro que interpreta disto, pero bueno, xa, se non nese momento, pois nacerá o que teña que sair nese momento, entón non me preocupa. E logo, o segundo fío, que... Bueno, eu en novembro, creo, do ano pasado estive nunha formación na Fundación Paideia que era pois enfocada a música de raíz, chamábase Interritmos. Entón, axudaron un montón a impulsar, digamos, a nivel de contactos, de contidos, de como organizar ben un disco, aínda que, perdón, pero agora non o estou levando a cabo porque estou facendo o disco a un nivel natural para min. E logo, a raíz da danza, abriron unha formación de danza. Entón, eu, como quería sacar un videoclip que tivera danza, pois digamos que tamén formei parte desa formación. Entón, eu entrei coa idea de que me explicaran un pouco pois o tema de como registrar un videoclip, que teña danza, como teño que facer, pois non tiña nin idea. Empezou con eso. Pero... seguindo o ritmo natural da vida, pois nun momento dixen eu, jolín, pero bueno, tratando agora xa o tema de pois Palestina, de guerras, de moitas injustizas, dixen eu, jolín, como estaba facendo a canción de Tempo, pois dixen eu, ocurriuseme outra cousa e teño outro proxecto en mente, xa, digamos, sería segundo disco, no que... así moi resumidamente, sería un mix de música en directo, danza tamén en directo, narrando unha historia a través de cancións. Tendo como hilo conductor a relación dunha nena coa súa avoa. Un disco conceptual. Un disco conceptual, sí, que sería basicamente pois unha historia, eso, narrada a través das cancións. Sería pois eso, música todo o rato, transcurrindo na escena cousiñas, mezclando tamén un pouco de danza. Esa idea que teño. E iso naceu nesta formación de Paideia, na de danza. Pero claro, eu teño que acabar isto primeiro, e logo xa poñome co seguinte. Pero bueno, xa teño a idea conceptual, máis ou menos a nivel musical, vai ser algo diferente ao que está sucedendo neste disco, porque, bueno, creo que sexa un pouco máis, non ambiental, pero sí diferente. E até aí podo ler, porque non digo nada, porque senón logo non o hago. A cabeciña non para neste caso pois o xenio ou o ego creador, non? Creativo neste caso de Irene. Que lle decimos á xente que te estea a seguir? Porque todo o que estás a facer, sacar, por exemplo, o videoclip que o lanzas, decías, esta fin de semana, non? Sí. Este tempo, e aparte dos outros temas que xa máis ou menos pois a xente xa empeza a coñecer, que lles decimos a esa lexión de seguidores e seguidoras que están aí pendentes? Que cando sacas o disco? Que lle decimos, entón? Non vamos a poñer datas, pero como vai Irene en canto a eso? A ver, que lles decimos? Pois... Prontiño a cousa vai... Está ao caer. Sí. O principal sería que esperen
Que en canto este eu aviso, pero moi galega estamos hoxe. pero sí, porque xa te digo, non vou dicir datas porque Cando chegue, chegará. Sí. E xa avisarei. Pois, bueno, e se queres podes avisar aquí en Radio Culleredo que tenemos Sí, un para alto-falante. lanzamento de disco, podemos sí. facer e vamos a aproveitar que nos escoitan, que se nos escoita na comarca e que, oye, pois pode servir de altavoz para chegar a moita xente e dicir, oye, Irene está a piques de rematar o disco ou xa o sacou este Vínculos, vai ser así Vínculos, non? Sí. Tes casi claro. Sí, é das poucas cousas que teño claras do disco. Oi, Irene, moita sorte. Moitas grazas grazas por estar aquí outra vez, por o teu esforzo de vir ata aquí. A nos gusta Bueno. máis vernos e poder falar e ter ese calor e esa inmediatez que nos sirve tamén para un pouquiño pois ir vendo un poquinho por os xestos que fai Irene. Lle preguntábamos antes como vai o traballo e miraba así, bueno, ainda lle falta un pouco ata que o saque de todo. Pois esa interacción visual tamén nos gusta máis a hora de poder logo transmitirlle a vostedes. E o que nos transmite Irene é moitísima ilusión, moita paixón polo que fai e esperemos que teña pois un éxito acorde. Moitísimas gracias, moito éxito. Moitas gracias a vos. E os que nos están a escoitar agora en directo van a escoitar a canción, os que o escoiten por YouTube, pois non, aos que o escoitan por YouTube. Irene, tens algunha referencia, algún link por que te podan seguir os teus temas? Sí, en YouTube, se busca Irene, eu creo que sí, Irene Music, porque de momento non son moi coñecida. Entón, bueno. Eu tecleo Irene e me aparece. Irene, sí, e por si acaso, Irene Music. E se non, en Instagram tamén teño aí cousas, en Spotify, en Instagram me aviso de todo. Entón, se queres saber cando sai o disco, Instagram. Pois moi pendentes estamos, Irene, moitas gracias, moito éxito. Moitas grazas.